O primeiro equipo de SD venceu ao Bóveda por 1-0 na última xornada, no Sangoñedo. Os de Juan e Dani están de cuartos no grupo e continúan cos adestramentos de cara ao próximo encontro. Conseguimos os 3 puntos, que evidentemente é o máis importante nunha táboa tan igualada. Creo que debemos mellorar a imaxe que ofrecimos, a pesar de que fomos dominadores de principio a fin do partido. Na primeira metade creo que fixemos a un ritmo moi lento, o que fixo que, eles defenderon moi ben, moi replegados, creo que viñeron a facer o seu partido, algo totalmente normal. Costounos, estivemos moi imprecisos a nivel individual, fallamos pases fáciles, co cal non conseguimos darlle continuidade ao xogo e chegar poucas veces á área. Na segunda sí que empezamos mellor, de feito o gol de Noé chegou moi pronto, aí tivemos 15 ou 20 minutos francamente bons, nos que conseguimos chegar á área, tivemos chegadas para facer o segundo, non o conseguimos. Eles seguiron optando por un partido conservador, meténdose cerquiña da súa área, sin deixar moitos espacios, e esperar a súa ocasión, e chegou no minuto 78 nun penalti, ainda vendo repetido, creo que cando menos moi dubidoso, que por sorte para nós o seu dianteiro lanzou fora. E a partir de aí conseguimos pechar o partido. Como o hándicap quizás no segundo tempo foi que fallamos 3, 4, 5 ocasións claras que nos houberan permitido pechar o partido, pero o importante son os puntos e enfrontámonos a Bóveda, que foi un equipo serio aquí no Sangoñedo. Sumando e con posibilidades de seguilo facendo na vindeira fin de semana. Temos unha saída a un dos campos máis difíciles da Liga, que é Foz. De feito, Foz chegou 4 partidos na casa e ganounos. A tempada pasada, en anteriores, é unha tradición dese equipo que na casa sempre fai entre 90 e o 100% dos puntos. É un equipo chamado a pelexar por ascenso, por potencial xogadores e por este inicio de competición, que ademais ven de perder outro día contra outro dos candidatos, o Xovelago, co cal terán ganas de resarcirse, pero vamos a intentar preparar ben o partido nestas 3 sesións semanais que nos quedan, vamos a tratar de facer o noso partido, e unha vez que, enfrontámonos a casi todos os equipos da zona media-baixa da táboa, todo agora, é unha realidade, agora ben, a priori, o máis complicado, pero tamén quizás o máis bonito, onde teñamos que dar a nosa verdadeira talla para ver se realmente podemos ser candidatos ao ascenso.